Estamos diante da inspección da Coruña e hoxe tamén nos concentramos diante da inspección de Vigo, de Lugo e de Ourense para denunciar que nos últimos meses máis dun cento de empresas foron requiridas e non entregaron os rexistros retributivos correspondentes ao ano 2022. Queremos que a inspección actúe, que a inspección lle exixa as empresas que poñan a andar a normativa que se refire á igualdade retributiva entre homes e mulleres e xa estamos un poquinho fartas de que non se nos faga caso. En Vigo, no mes de xuño, fixemos denuncia de case medio cento de empresas que non entregaran, que non fixeron os rexistros retributivos e, non obstante, só recibimos unha resposta. Esperamos que, por fin, a Inspección de Traballo se poña as pilas e actúe en cumprimento da normativa laboral de igualdade.